Que tal, como estades? Centos de persoas reuníronse en San Simón na homenaxe nacional ás vítimas do franquismo para reclamar que a illa sexa declarada canto antes lugar de memoria. Piden que non se banalice este enclave e que se aprobe un plan de usos que sexa respetuoso coa memoria democrática. Fixérono coincidindo co 89 aniversario do golpe que fixo saltar polos aires a legalidade republicana e que deu paso a case 40 anos de ditadura. Neste capítulo analizaremos o contexto no que se produciu a sublevación co catedrático de Historia Contemporánea Xosé Manuel Núñez Seixas. Os gobernadores civís non dan o paso de armar as milicias obreiras, ou ese paso moi serodio, e non se pode organizar unha resistencia militar ao golpe, ou armada, cando menos, como si foi o caso en Madrid, como si foi o caso en Valencia, como si foi o caso en Barcelona, e noutros lugares. A represión desatada en Galicia deixou profundas feridas con máis de 5.600 mortos, 8.000 encarcerados, uns 2.000 exiliados e un número indeterminado de desaparecidos que aínda hoxe, 89 anos despois, continúan aínda baixo terra. O antropólogo forense Fernando Serrulla leva anos traballando na súa procura. Se sufrió mucho en aquellos años, pero no solo por los muertos, sobre todo por las familias, ¿no? Santiago Macías dice en uno de sus libros que cada fosa que abre es una herida que se cierra, ¿no? Y yo creo sinceramente que esto es así. Nos próximos minutos trasladarémonos a aqueles convulsos días do 36 a través do relato do catedrático de literatura galega Xesús Alonso Montero, que tiña apenas 7 anos cando estourou a guerra. O seu pai foi detido tras unha delación e acabou recluído durante meses en San Simón. E un bo día apareceu a policía, a falanxe, e collen a meu pai. Estuvo primeiro na prisión de aquí, logo levaron a San Simón, está de agosto a mediados de maio. Pero ademais coñeceremos a historia de Constantino Miloro, un catalán que acabou refacendo a súa vida en Galicia despois de pasar anos deambulando polos campos de internamento franceses. A súa filla Loli leva anos tentando recompoñer o puzzle da súa vida. Acabou no campo de Catús Vilarí, e despois o campo de Catús Vilarí pensamos nun rapaz moi novo que, tiña ese espírito, o que sei, de non seguir moito as normas que impuñan. Entón saiu para traballar buscando o traballo mellor do campo e o castigaron mobilizando nun grupo de traballadores estranxeiros que tamén abandonou e entón o meteron no campo disciplinario de Bernet. Constantino conseguiu contalo. Outros acabaron deportados en campos de concentración nazis como o coruñés Arturo García Lagares, exiliado en Francia e detido en Polonia durante a Segunda Guerra Mundial. Foi trasladado a Mauthausen o 25 de xaneiro do 41 e asasinado en Gürsen apenas 6 meses despois. Desde hai uns días, un Stolperstein rendelle homenaxe na Coruña. Fala no nome da súa bisneta o presidente do Circo de Artesáns, Roberto Parga. Arturo era un xoven pai, era un marido, era un fillo, era un enfermeiro marítimo e o delito que cometeu foi ser un anarcosindicalista. Os seus ideais o levaron a ser asesinado nun campo de concentración nazi, por suposto, co beneplácito da ditadura española. Esta placa, para min, é un peche de ciclo da miña familia. Gracias a ela, coñecín a moita xente que hinchiu moitos anacos descoñecidos para min da súa historia. Pero hai outros asuntos que marcaron a actualidade estes días, son as novas da memoria. O PP impide cos seus votos a creación do Consello da Memoria Democrática de Galicia, unha iniciativa impulsada polo PSDG e apoiada polo BNG que pretendía servir de asesoramento e recoñecer institucionalmente as persoas asasinadas e represaliadas durante a Guerra Civil e a ditadura. Os populares opuxéronse porque, segundo din, duplicarían estruturas xa existentes. Falan Paloma Castro do PSDG, Lois Vara do Bloque e José Luis Ferro do Partido Popular. Pedimos a Xunta que siga o exemplo de outras comunidades autónomas e de algúns concellos de Galicia, algún do Partido Popular incluso, e que constitúa de forma consensuada cos grupos políticos con representación parlamentaria o Consello da Memoria Democrática de Galicia. Parecelle normal que se vaya a bailar bachata na illa de San Simón? A mí pónseme un no no estómago. Foron pioneiros en desmantelar, en eliminar, en aniquilar as políticas públicas de memoria cando tomaron o goberno no ano 2009. A proposta que traen hoxe non é nova. Un Consello da Memoria Democrática de Galicia que viría a duplicar estruturas xa existentes e xa asumidas, tanto desde a Xunta de Galicia como desde o Goberno de España. En Galicia a memoria democrática non está abandonada nin desatendida. A
A Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica pide que se declare o Memorial das Vítimas do Portiño como lugar de memoria democrática. A solicitude súmase ás outras dúas que xa presentaron a do Pazo de Meirás e a antiga prisión da Coruña. O monumento do Portiño lembra as 28 persoas detidas, 16 delas asasinadas tras a fuxida frustrada de 1937. O Pleno do Concello de Ourense insta ao Goberno local a que promova o recoñecemento do Campo de Aragón como lugar de memoria. Faino instancias da Asociación de Memoria Democrática Campo de Aragón Ourense, que reclama que se instale un monumento no centro desta praza onde os fascistas fusilaron as vítimas da barbarie franquista. Os Franco claudican e confirman que entregarán de inmediato as estatuas do Mestre Mateo ao Concello de Santiago. Fala a alcaldesa Goretti San Martín. Eles asumen o que é a sentenza e que están en disposición de, digamos que, entregar as estatuas aos profetas do pórtico de maneira inmediata. Claudican na súa batalla por intentar seguir sendo pois, os donos dunhas estatuas deses profetas do pórtico que evidentemente pois, non lles pertencen. O movemento memorialista e colectivos e entidades culturais urxen a Xunta que declare ben de interese cultural o Museo Carlos Maside. Fano a poucos días de que caduque o procedemento iniciado pola Xunta hai 2 anos e que expira o 21 de agosto. O BNG súmase a esta reclamación. Fala a parlamentaria do Bloque, Mercedes Queixas. Estamos en tempo de desconto e o único que parece que está disposto a facer o Partido Popular é deixar de caer a declaración como BIC do Museo Carlos Maside. Por certo, unha romaría popular homenaxeou en Cervo a Isaac Díaz Pardo. Os impulsores, o grupo Isaac Sargadelos, que naceu co obxectivo de reivindicar a súa figura tras o conflito creado entre a dirección do grupo empresarial e a Inspección de Traballo. E co gallo do ano Castelao, hoxe queremos coarnos na versión de cousas dos Quinquilláns e facémolo a través da súa directora escénica, Tero Rodríguez. Veciños! Veciñas! Os temas que trata cousas como a ecoloxía, como a xustiza social, como a inmigración, son temas de todos os tempos, non? Cousas conectou na súa época co público e cousas conecta co público de hoxe. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Por fidelidade ao noso dereito de liberdade, por lealtade a un réxime político conquerido por dereito cidadán, en cada curro do chan galego caí unha pinga de sangue mártir. Coidaron que de tal xeito nos sometían, coidaron que acribillando os peitos de maisazos faríase estéril a sementeira de ideais, coidaron que ca morte da súa verba corporal morría tamén a súa verba intelectual, coidaron que asasiñando intelixencia mataban para sempre a concenza dun pobo. Tanta é a súa ignorancia, tanta e tan fechada é a súa cerrazón mental. Non, os nosos mortos non enmudeceron. Isto que escoitan é un fragmento do artigo O sangue dos mártires, publicado en agosto do 46 en A Nosa Terra polo intelectual pontevedrés Xosé Núñez Búa. Membro do Seminario de Estudos Galegos e fundador do Partido Galeguista, foi encarcerado un tempo durante a guerra e exiliado en Bos Aires en outubro do 36. Este texto permite comprender un pouco o clima que se vivía en Galicia naqueles difíciles días de xullo do 36. Coincidindo co 89 aniversario do inicio da guerra, queremos deternos nos porqués, no contexto no que se produciu o golpe e tamén nas súas consecuencias. E facémolo coa axuda do catedrático de Historia Contemporánea, Xosé Manuel Núñez Seixas. Que tal, benvido e, sobre todo, grazas por aceptar este convite. Grazas a vos, Olga. O alzamento do 36 chegou 5 anos despois da proclamación da Segunda República, que acabou saltando polos aires tras 5 anos moi convulsos, non? Políticamente, anos de axitación social condicionados por unha crise económica brutal, pero tamén anos de cambios profundos que algúns non quixeron ou non souberon encaixar, non? Ben, a Segunda República efectivamente foi un período caracterizado por certa inestabilidade política, unha inestabilidade política, digamos que no contexto da Europa de entreguerras non era excepcional. Eran tempos de ascenso do fascismo, de ascenso do nacionalsocialismo na Alemanha, de réximes autoritarios en boa parte do continente, e aí unha república que chegou a destempo no contexto europeu, como foi a española, non podía sustraerse, digamos, ese ambiente de polarización, non? Non tanto por impacto da crise económica de 1929, que en España foi moi inferior
a que se registrou noutros países europeus debido ao feito de que a economía española estaba máis illada dos circuitos financeiros internacionais, senón, sobre todo, en fin, polo estoupido de diferentes expectativas e movilizacións sociais que trouxe consigo a República, a falla de, quizáis, de entidade dos partidos republicanos que a podían ter sostido, digamos, nos seus piares centrais, non? Non sei se ese caldo de cultivo foi alimentado tamén por esa vitoria aplastante da Fronte Popular, ese avance dos nacionalismos, ese fito que supuxo a aprobación dos estatutos catalán, vasco e case o galego. Tivo algo que ver, profesor, na desembocadura dos feitos que se acabaron producindo en xullo do 36? Home, todo tivo a ver, efectivamente, primeiro o ambiente de polarización social, o feito de que a vitoria da Fronte Popular nas eleccións de febreiro de 1936 nunca foi aceitada plenamente polas dereitas, que dentro das dereitas, ademais, abriuse paso de maneira cada vez máis clara unha opción rupturista, unha opción antirrepublicana, que ate entón fora mayoritaria, digamos, a versión acomodaticia ou accidentalista, é dicir, a da CEDA de Gil Robles, que quería unha república de orde conservadora, como a do Partido Radical, e, dende logo, unha parte, digamos, da anti-España que comezaban a ver os sectores antirrepublicanos eran, dende logo, os que sen matiz de ninguna clase se consideraban arredistas ou separatistas, non? Porque o Estatuto Catalán fora aprobado en 1932, o Estatuto Vasco, bueno, realmente foi aprobado xa en 1933 en plebiscito, despois referendado polas Cortes antes da Guerra Civil, entrou en vigor xa en plena Guerra Civil, en outubro de 1936, o Estatuto Galego, que foi plebiscitado pois apenas 3 semanas denantes do golpe de Estado, non? Obviamente, dentro do que algúns consideraban que era España roja, España revolucionaria, España bolchevique, a invasión rusa, etcétera, etcétera, incluíase tamén que dentro de esa anti-España estaban os que negaban a unidade da nación española, non? Aí, como ben dixo Calvo Sotelo, nun meeting, non moito antes de morrer, o líder, digamos, da dereita monárquica, el prefería unha España roja a unha España rota. Certo. Foi un golpe, un movimento agardado? Minusvaloraron quizáis as autoridades republicanas a capacidade organizativa dos sublevados? Home, golpes ou planos de golpe contra a República xa houbera varios. Temos en agosto do 32 a chamada Sanjurjada, o golpe protagonizado polo general Sanjurjo en Sevilla, que dende aquela refuxouse en Portugal, e Sanjurjo ia ser o líder da sublevación militar en xullo 36, pero o seu avión bateu, é dicir, o seu avión caeu. Houbera ruido de sabres xa dende comezos do 36, estes acentuáronse despois das eleccións de febreiro do 36, é dicir, o goberno sen dúbida minusvalorou ou non considerou tan alarmantes os sinais dese ruido de sabres, dos que estaba relativamente informado, tomou algunhas decisións quizáis non tan prudentes. Se a Franco, por exemplo, o general Franco o mandan a Canarias e tamén para telo lonxe da península, cometen o erro de enviar a outro que era o principal conspirador ata entón, o general Mola, a Navarra, co cal puido chegar un acordo coa forza que realmente tiña máis presenza en termos de milicias organizadas, que era a Comunión Tradicionalista, non? Que era especialmente forte en Navarra. Entón, ruido de sabres había moitos indicios, moitos sinais. Probablemente o que o goberno non agardaba era unha rebelión tan generalizada e con tantos apoios. E estoura o golpe, algúns territorios resistiron algo máis, pero en Galicia o avance dos golpistas foi veloz. Por que? Non porque en Galicia a xente fose menos republicana que en outros sitios. Eu estou de corrixir os traballos dos alumnos cando din Galicia, zona especialmente conservadora, claro, apoiou os sublevados, non é certo? É dicir, en febreiro de 1936, con todas as pinzas coas que hai que coller os resultados electorais de febreiro de 36, por diversas razóns, pero en febreiro de 36 a Fronte Popular gañou en 3 das 4 provincias galegas. Galicia non acolle o golpe de Estado con masas aínda fervoadas á rúa, como é o caso, por exemplo, en Navarra,
en parte en Vitoria ou en outras zonas, por exemplo, de Castela. Aquí dáse a circunstancia de que os gobernadores civís non dan o paso de armar as milicias obreiras, ou ese paso moi serodio, non se pode organizar unha resistencia militar ao golpe, ou armada, cando menos, como si foi o caso en Madrid, como si foi o caso en Valencia, como si foi o caso en Barcelona, noutros lugares, non? E aparte, aquí dabas a circunstancia de que Galicia era unha ratoeira, é dicir, os que querían fuxir da represión era bastante difícil porque ou podían fuxir por mar ou vía Portugal era complicado porque o Portugal salazarista era favorable aos sublevados, dende caso o primeiro momento, non? Nesa victoria rebelde foi fundamental, non, a intervención da Alemanha e Italia e a decisión de non intervir por parte de Francia e Gran Bretaña, non? A voce, os alemán non sabían nada do golpe de Estado, a diplomacia alemán non estaba informada dos preparativos, isto vese na propia correspondencia da Embaixada de Berlín, da Embaixada do Terceiro Reich en Madrid en xullo 36, sí que estaban informados os italianos. Mussolini viña dende había tempo colaborando cos opositores á República con armas, con diñeiro, etc. Viña financiando a Falange Española. Entón, o que ocorre é que cando o golpe de Estado non triunfa, porque non esquezamos que o que planean os militares é un golpe de Estado, é dicir, que o exército asuma o poder, que haxe un viramento autoritario da República, non quedaba claro se o que ian forzar era unha sorte de goberno provisional militar con suspensión de garantías, se ian promover un goberno de concentración dereitista, pero bueno, en principio parece que o plan era unha xunta militar, pero non necesariamente abolir a legalidade republicana. O que ocorre é que, como non chegan a gañar, pero tampouco son derrotados de todo, e se produce unha división do territorio, o conflito encamíñase cara a unha guerra civil xa 2 semanas despois do golpe. E aí, en parte, Franco, sobre todo cando asume a comandancia das tropas de Marrocos, que a parte do exército, a lexión, os regulares, etc., con máis experiencia de combate que para actuar de forza de choque, Franco ten moita sorte porque recorre algúns intermediarios que son comerciantes alemáns que viven en Tetuán para que pidan apoio armado, sobre todo aéreo, a Alemanha de Hitler. Hitler, contra todo prognóstico, mesmo contra da opinión de algúns dos seus achegados, como Marechal Göring, acorda, é dicir, lea a carta que lle manda Franco, escoita os seus intermediarios, no intermedio dunha ópera de Wagner, porque ele está en Bayreuth. Estes intermediarios chegan a Hitler grazas a conexións persoais co lugartenente de Hitler, con Rudolf Hess, a historia é longa, pero é importante, mentres que as xestións diplomáticas non chegaron a ningures, grazas a isto conseguen que o envío da Lexión Cóndor e o apoio logístico da Alemanha nazi. O apoio de Italia se estaba garantido de antemán, e despois o que, digamos, tamén conseguen os sublevados dunha maneira bastante valenciosa é que se manteña a farsa do Comité de Non Intervención en Xenebra, porque nin a Francia, que ten un goberno da Fronte Popular, pero moi preocupado pola súa estabilidade interna, se moviliza en pro da República, ni tampouco o fai Grande Bretaña. Por que non o fai Gran Bretaña? Porque en parte non o fai Francia, pero sobre todo porque non o fai Gran Bretaña, porque teme que estoupe ou se produza unha sorte de situación semellante á Guerra Civil Rusa no confín do Mediterráneo, e que aí os comunistas se fagan co control da situación e, por tanto, teñan a chave do Mediterráneo. Pois, ainda que non lle gustan os militares sublevados, os cónsules británicos informan das matanzas, etc., gosta ainda menos a posibilidade de que Stalin poida ter un pé, digamos, que poida chegar a fronteira con Gibraltar, non? Entón, basicamente, claro, apoio aos sublevados por parte da Alemanha e Italia, tamén de Portugal, que manda voluntarios que se enrolan na Lexión, os famosos viriatos. En que é fundamental? Sobre todo en garantir que o exército de África pode atravesar o Estreito de Gibraltar.
Naquel momento a frota está en maus da República, basicamente, ¿no? Entón somente se pode cruzar por aire. A forza que despois, realmente a forza de choque máis efectiva que ten naquel intre o exército español está en África. E os sublevados triunfan, o 1 de abril do 39 remata a guerra, e moitos españois tentan fuxir en masa a través da fronteira con Francia, acaban neses campos de traballo dos que tanto se ten escrito, non? En os que eran sometidos a un trato inhumano e humillante, non? Bueno, todo depende de con que o comparemos. É dicir, na altura, efectivamente, os refuxiados republicanos, alrededor de 200.000, poida que algúns máis, que en parte son familias que fuxen perante o avanzo tras tropas franquistas, hai outros que se van por mar, Alicante, cara a Orán, etc. Son efectivamente internados polo goberno francés no que eles chamaban campos de concentración, porque o termo daquela aínda non tiña a connotación que adquiriu despois. Non debemos pensar en condicións semellantes aos campos de concentración nazis nin os campos de traballo soviéticos. Eran campos de internamento improvisados, moitas veces na praia, pero na praia en Argelès en febreiro vai un frío que pela, claro, con infraestructuras eficientes. Certamente os combatentes eran desarmados, atravesar a fronteira, eran conducidos por xendarmes vixiados por tropas coloniais senegalesas, entre outras. En algún momento o goberno francés pensa en aproveitar, en requirir a eses internados que presten un servicio de traballo, foi o chamado, cando os mandan a campos de traballo obrigatorios. Son campos de traballo os que moitos internados tiñan gana de ir, porque iso lles daba maior liberdade. De feito, moitos despois escápanse deses campos de traballo, únense o que despois era a resistencia, non? Pero, bueno, unha parte dese refuxiado despois retorna a España, outra parte fica aí, algúns conseguen embarcar en barcos, en navíos fretados pola propia República ou con recursos, por exemplo, no caso dos galegos, dos emigrantes galegos, para iren a México, para iren a Argentina, para iren a República Dominicana, para iren a Chile, pero outros os máis están obrigados a ficar no sur da Francia, outros quedan en campos de internamento en Orán, non? Entón, condicións humillantes, dende logo, eran condicións pouco gasalleiras, eran condicións nas que se sufrían moitas carencias, pero eran campos de refuxiados máis ou menos improvisados, onde ademais o goberno francés tiña que defrontar as protestas e mesmo as cartas, as ameazas de dimisión de moitos prefectos e alcaldes do sur de Francia que se queixaban de que as súas prazas estaban cheas de esmolantes españois, é dicir, de refugiados españois que consideraban que traían enfermidades, que eran un perigo para a integridade moral das nenas, etc. O mesmiño que agora din algúns sobre os inmigrantes ilegais en España, por certo. Exactamente. Algúns deles, alrededor de 10.000, acabarían deportados en campos de concentración nazis despois da ocupación. Moito se ten falado tamén da responsabilidade das autoridades franquistas no destino de todas estas persoas. De feito, hai uns meses a Fiscalía de Dereitos Humanos decidiu por primeira vez abrir unha investigación. Que papel xogaron as autoridades franquistas no destino destas persoas? Bueno, básicamente as autoridades franquistas desentendéronse, sobre todo cando os alemáns ocupan Francia. Entón, Francia divídese en dúas zonas, unha baixo a administración militar alemá e outra en mans dun goberno colaboracionista, o goberno de Vichy. Os alemáns primeiro non saben moi ben que facer con eses contingentes de refuxiados, despois querenos utilizar como traballadores obrigatorios, o que se chamaban a xerga nazi Zwangsarbeiter. Algúns son fichados pola grande organización que puxo en marcha un ministro do Reich, Fritz Todt, para construir fortificacións no Atlántico, etc., a chamada organización Todt, pero outros son, efectivamente, acaban por ser deportados a campos de concentración nazis e algúns acaban tamén en campos de exterminio. Eses exterminio que sinalabas, que vanse na súa maioría Mauthausen e Kusen, pero hainos tamén en Buchenwald, hainos tamén mulleres en Ravensbrück, etc. Mesmo algún chega a Auschwitz, non? Non son todos, nin a maioría, pero unha porcentaxe bastante significativa. Moitas veces era cuestión do azar. Eu sempre poño o caso
de 4 galegos de Malpica, de 4 mariñeiros de Malpica que se van nun voo, chegan en 1937, fuxen, chegan a Bretaña, dende ali incorpóranse o exército republicano, porque Francia obrigaba os refugiados a ben queres ir zona franquista ou republicana, e fan a guerra co exército da República. 1939 están no campo de refugiados, 2 deles poden ser embarcados cara a Argentina e acaban na Patagonia, outros 2 non teñen esa sorte. Os 2 que acaban na Patagonia, anos despois son os que van a Chimbote en Perú e montan ali, axudan a montar unha factoría pesqueira. Ensinan a pescar os peruanos, e cando os peruanos comezan a comer peixe por influxo de inmigración chinesa, en fin, o tema do ceviche, etcétera, non? Que agora está tan de moda. Os outros 2 irmáns deles que non tiveron esa sorte acabaron nun campos de concentración nazis, non? Aí aínda non sabemos moi ben en investigacións en curso cales eran as lóxicas que podían favorecer que algúns máis ou menos atravesasen o período da Segunda Guerra Mundial ou puidesen unirse, por exemplo, a resistencia no sur de Francia. Boa parte da resistencia francesa son republicanos galegos, e porque algúns acaban deportados en campos de concentración nazis, non? Claro. Entre tanto, os dirixentes republicanos que conseguiron sair con vida da contenta tentaron reorganizarse no exilio. Que papel xogaron e por que non foron capaces de frear o ditador? Bueno, estas son moitas preguntas. As autoridades franquistas sabían o que pasaba cos republicanos, cos que despectivamente ou pejorativamente os alemáns denominaban españois vermellos, Hot Spania, e tamén sabían que iría ser o destino final de varios deles, desentendernos absolutamente e non os protexeron. Os dirixentes da República, unha vez que estaban no exilio, unha vez que a guerra rematara, realmente podían facer moi pouco. Se manter o lume sagro das institucións republicanas, unha certa continuidade institucional. O cálculo, que fora o cálculo inicial do xefe do goberno, Juan Negrín, era antes ou despois estoupará unha guerra mundial. Nesa guerra mundial será entre fascistas e antifascistas, e, por tanto, se os antifascistas triunfan, tamén caerá Franco. Pero, bueno, como sabemos, isto non foi así, ao final foi unha vana esperanza, non? Franco acabou morrendo na súa cama aos 83 anos, un 20 de novembro do 75, despois de case 4 décadas de ditadura, asinando penas de morte case ata o último suspiro, e desde entón houbo algún que outro intento de pedir responsabilidades aos represores que acabaron frenados. Por que no caso de outras ditaduras si se conseguiron enxulgar os responsables e en España non? Bueno, noutros casos conseguiuse xulgar algúns dos responsáveis. É dicir, por Auschwitz pasaron máis de 15.000 alemáns, membros das SS, que eran destinados como gardas, etc. O número de xulgados nos procesos de Auschwitz en 1961 é inferior ao centenar. Que aquí, cando falamos de excepcionalidade de España, compre facer unha paréntese. Na Alemanha foi precisa a súa derrota militar, a súa ocupación e división en 4 partes, os bombardeos masivos da súa poboación para que se producise algo semellante en primeiro momento a unha depuración. Esta depuración non foi perfecta, caeron os grandes, pero quedaron moito dos pequenos. En Italia houbo unha xulgáronse, caeron, foron executados Mussolini e varios dos seus adláteres, pero a maioría dos criminais de guerra, incluso do fascismo, pasaron por penas bastante lenes. É dicir, e o mesmo acontece en Francia, bueno, houve tamén moita manga ancha. O sea, teñamos en conta que isto non é exclusivo de España, é dicir, os procesos de Nuremberg, que logo os diversos procesos que hubo en Alemanha contra os generais da Wehrmacht, dos grupos de despregamento de Auschwitz, etc., atinxiron a unha minoría dos perpetradores. Pero houbo, é dicir, o país onde houve unha xustiza transicional, un axuste de contas co pasado recente máis inmediato, probablemente máis profundo, foi Portugal, porque, bueno, en Portugal houve unha revolución, cousa que non aconteceu en España, e así a todo, pois sobre todo moitos membros da policía política foron salvados e non se xulgaron responsabilidades nin crimes de guerra na guerra colonial, porque o mesmo exército que estivera involucrado nesa guerra despois fora que
derrubar o ditador. Entón, dito isto, obviamente en España que foi o que non houbo, pois nin houbo derrota militar do réxime franquista, nin houbo revolución que o derrocase. Houve unha transición, en esa transición pues, saldouse pois, co que moitos denominan un pacto de esquecemento, non? Pero isto, en maior ou menor medida, houve en case todos os sitios. Con o que pasa que en outros sitios tamén, cando en España que hai ditadura, en outros sitios comezaban a plantexarse unha xeración despois quen foran realmente os culpáveis de moitos crimes de guerra, ata que punto unhas sectores máis amplos das sociedades, alemá, italiana, das sociedades que viviran a ocupación, etc., estiveran tamén involucradas na cooperación co fascismo. Pois Xosé Manuel Núñez Seixas, catedrático de Historia Contemporánea, moitísimas grazas por pasarse hoxe por aquí. Unha aperta. Moitas grazas a vos. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Eu sei que en cada tumba tópase unha espada agardando. Eu sei que en cada morto pervive un berro agardando. Eu sei que para aquela derrota hai unha vitoria agardando. Eu sei no. Dinmo os vosos nomes sobre das lousas agardando. Salvador García Bodaño. A guerra abriu enormes feridas que aínda hoxe seguen sen pechar, como os das arredor de 6.000 familias que perderon os seus durante aqueles durísimos anos da represión. Nomes e voces ten catalogadas preto dun 100 de foxas, delas un terzo foron exhumadas total ou parcialmente nos últimos anos. As últimas actuacións desenvolvéronse en Vilacova, en Rianxo e tamén en Soutelo, en Salceda de Caselas. Falamos xa con Fernando Serrulla, antropólogo forense. Que tal? Benvido. Hola, buenas tardes, que tal? Na foxa de Soutelo, en Salceda de Caselas, buscaban 7 homes asasinados a sangre fría no 36 e conseguiron localizar 2 corpos, non? Sí, así es. La verdad es que no teníamos una idea muy concreta de qué es lo que nos podíamos encontrar. Se hablaba de 5 asesinatos en un primer momento, a principios de septiembre del 36, y 15 días después otras 2 personas asesinadas. La referencia que teníamos era la de un niño de 7 años que nos dijo, bueno, no a nosotros, ya se lo dijo a su hijo cuando ya era mayor, que había en esa zona que se habían enterrado los cuerpos, pero claro, no sabíamos exactamente si podía haber 5, si podían ser 7, si podían ser 2 o qué es lo que podía ocurrir. E o relato dese neno estaba no certo entón, non? Efectivamente, el niño acertó no exactamente con los 5 que buscábamos, porque hay que contar que en este caso pues tenemos una familia, la familia de Severo Boente, de uno de los asesinados, que suponemos que estaba entre los 5 y que nos ha solicitado la recuperación y la entrega de los restos. Entonces, ¿En qué condicións estaban os corpos? Bueno, los cuerpos estaban, para lo que solemos encontrar en Galicia, los cuerpos estaban bastante bien conservados. Dentro de lo que ya digo es habitual, que en Galicia los restos se conservan en general bastante mal por la gran humedad de la tierra y otros factores, pero en este caso concretamente se dio la curiosa circunstancia que el lugar fue cimentado en los años 60 o 70, con lo cual pues los enterramientos llevaban pues eso 40 o 50 años sin recibir apenas agua, ¿no? Y de esta manera pues la falta de agua pues preservó el deterioro y conseguimos que tuviesen un estado, ya digo, que aceptable. Supoño que en moitos casos estes corpos aparecen acompañados de elementos persoais, non? Das víctimas. Neste caso tamén apareceu algún elemento que poida axudar na súa identificación? Bueno, hemos encontrado un elemento que aparece en muchas fosas de la guerra civil, que son minas de lápiz, ¿no? Los lápices utilizados por carpinteros, pero también por otras personas, pues estaban en los bolsillos, y una vez que se degrada la ropa y la madera,
la mina, el grafito sigue conservándose perfectamente, ¿no? Entonces, en este caso, encontramos minas de lápiz, hemos encontrado alguna hebilla del cinturón, parte del cinturón, algunos objetos algunos trozos de ropa, pero bueno, todo esto tenemos que evaluarlo en el laboratorio con más calma y limpiarlo y valorarlo con cuidado, ¿no? ¿Estaban en terra, estaban en ataúdes? Estaban en ataúd, esto es algo que nos ha llamado la atención. Hace unos meses también hicimos una exhumación en Salvaterra do Miño, en Cabreira, y allí también los encontramos en ataúdes, pero en ese caso en Salvaterra ya sabíamos que la gente del pueblo, por la tradición oral, sabíamos que habían sido enterrados en ataúdes, pero en este caso no teníamos ninguna información. Solo sabíamos que algunos cuerpos habían sido trasladados desde el lugar en el que aparecieron, en una carretera, hasta el cementerio, fueron transportados en un carro. Nada más, solo sabíamos eso. Pero en este caso los ataúdes aparecieron, o sea, los cuerpos aparecieron en ataúdes, ¿no? Pola información que puideron ter, ahora supoño que irían as probas ao laboratorio, poden prever a quen puideron pertencer estes corpos? Teñen algunha información? No, de momento es un pouco precipitado hablar sobre esto porque tenemos una impresión de que son dos varones y uno de ellos parece más joven que otro, pero bueno, tampoco tenemos esto tiene que hacerse en un laboratorio de antropología forense después de limpiar los huesos, medirlos, estudiarlos, valorarlos adecuadamente y tomar una decisión, ¿no? Doutor, porque os cadáveres falan moito, non? Do que lle puido acontecer a esa persoa, non? Claro, efectivamente. Tenemos la evidencia, que esto es también muy importante, que en el propio levantamiento ya constatamos la existencia de signos de violencia. Por este hecho, pues pusimos en comunicación del fiscal de Memoria Democrática, que existe apenas hace unos meses en Pontevedra, en Galicia también, pero pusimos en comunicación estos hechos para que abra diligencias de investigación y podamos conocer de forma oficial la verdad de lo que aquí ha ocurrido, ¿no? E tras a exhumación, como é agora o cotexo de datos para identificar os corpos? Bueno, el informe histórico elaborado por la Comisión de Memoria Histórica de Salceda, Salvaterra, bueno, creo que tiene un nombre, la verdad es que nunca me suelo acordar del nombre largo que tiene la asociación que ha promovido esta exhumación. Asociación de Baixo Miño, sí. De Baixo Miño, sí. Salceda, el Louriñá. Bueno, el Louriñá, sí. Louriñá, no sé. Bueno, el caso es que esta asociación, elaboró junto con Kiko, con José Ramón Pazantón, elaboraron un informe histórico y en ese histórico pues tenemos datos como la talla, como la profesión, como la fecha de nacimiento y todos los datos que conocemos de su detención y de dónde estuvieron presos y lo que se sabe, ¿no? de sus vidas. Entonces esa información para nosotros en la antropología es muy importante porque nos permite reconstruir o tener datos de un patrón de digamos, biológico y a partir de ahí, pues bueno, ver si es compatible o no es compatible, ¿no? Hay veces que la profesión deja signos en los huesos, otras veces no. En este caso tenemos un lápiz que pudiera ser un carpintero y esto pues es una orientación, por ejemplo. E cal é o porcentaxe de éxito pola experiencia que ten dos últimos traballos que realizou de exhumación de foxas en Galicia? Habitualmente coinciden os restos coas persoas coas que se buscan? Bueno, no, desafortunadamente lo que pasa en Galicia pasa en toda España, ¿no? Estamos llegando muy tarde a este tipo de procesos. Los hijos casi todos han fallecido. El tiempo corre siempre en contra de todas las investigaciones, las policiales y también estas, ¿no? En las que, claro, los cadáveres en muy mal estado, pues no se pueden obtener la misma información que de un cadáver en buen estado, ¿no? Y tampoco se puede obtener ADN en condiciones y todos son problemas. Cuanto más tiempo pasa, más dificultades hay para obtener resultados, ¿no? Pero bueno, ya te digo que aún en el caso de, por ejemplo, como ocurre en Andalucía y en otras zonas del sur de España, que los huesos se conservan mejor, pues aún en este caso pues las identificaciones son escasas, ¿no?
En mi tesis doctoral, que yo hice en el año 2018, pues confirmé que apenas el 2% de las identificaciones, los que se habían hecho hasta aquel momento, se habían podido identificar genéticamente, ¿no? Hoy en día el porcentaje está bastante más alto porque hay muchísimo más apoyo por parte del gobierno de España, ¿no? Y de otros gobiernos, pero en general el porcentaje es bajo, en torno quizás al 10%, puede llegar al 15% en algún caso, depende mucho de la serie de investigación que cojas, ¿no? Pero en general las identificaciones son muy pocas, ¿no? En primer lugar porque tampoco encontramos las fosas, ¿no? Eso es otra cuestión importante, ¿no? Hay veces que vas a buscar una fosa a un lugar en la que ya no está, o está alterada, o a lo mejor las familias incluso sacaron los cuerpos poco tiempo después de la muerte en la clandestinidad de la noche, ¿no? Entonces, bueno, perciben moitos casos de manipulación das foxas de forma intencionada, probablemente, por parte dos propios represores? No, yo esto no lo percibo. Yo creo que los cementerios, curiosamente, son lugares muy vivos en los que hay muchísima reutilización de los espacios, y eso pues genera que unas personas se entierren sobre otras, ¿no? Y sobre todo se entierran sobre otras si no hay una lápida, si no hay un enterramiento digno, ¿no? Cuando hay un enterramiento digno a nadie se le ocurre exhumar a uno para poner a otro, ¿no? Pero si no sabes quién está debajo, pues, y tienes que enterrar a alguien, pues lo entierras, ¿no? Creo que esto funciona así, ¿no? A espera de que conclúan os traballos de identificación de Soutelo, agora a atención está posta tamén en Vilacova, en Lousame, ¿non? Sí, efectivamente. Ahora la semana que viene pues intervendremos en Vilacova. Con Vilacova ya tenemos una larga historia desde el año 2022. Buscamos a Manuel García Hermo, un sastre de Ribeira que fue asesinado muy cruelmente como una especie de escarmiento para la población, ¿no? Y fue secuestrado y luego inmediatamente asesinado y dejado su cadáver en una curva en Comparada, muy cerquita de Vilacova, y los vecinos enterraron su cuerpo en el cementerio de Vilacova. En el año 2022 hicimos ya una prospección y no encontramos su cuerpo, encontramos otro cuerpo, pero no el de él. Y ahora la familia, la hija, que tiene ya 100 años, pues sigue esperando encontrar a su padre y nos ha pedido por favor que le ayudemos a ver si somos capaces de esta vez encontrarlo. Dígame unha cousa, habitualmente estes traballos de exhumación fanse a petición dos familiares, das asociacións memorialistas, das administracións, quen é o que decide onde se escava e por qué? Bueno, yo participo en todas estas historias desde el convencimiento de la defensa de los derechos humanos, ¿no? Pero no todo el mundo participa con la misma perspectiva, ¿no? Hay también quien tiene una perspectiva más política, quien tiene una perspectiva más histórica, quien tiene una perspectiva un poco de otro tipo, ¿no? Y desde mi punto de vista, pues yo entiendo que si un cadáver, si no hay una familia que reclama un cadáver, no se debe intervenir, ¿no? Porque esto en términos generales, ¿no? Salvo que el cadáver esté enterrado en un lugar indigno, ¿no? Pongamos por caso una cuneta o en fin, un lugar que no es propio, ¿no? Yo entiendo que cadáveres que están enterrados en cementerios, que a veces incluso se sabe el lugar exacto y se sabe que hay una lápida y que encima no hay familias que reclamen ese tipo de exhumaciones, yo creo que no se deberían hacer, ¿no? La financiación, los trabajos de este tipo de trabajos son costosos, valen mucho dinero al Estado. Y hay que priorizar, entiendo yo, que hay que priorizar aquellas fosas en las que existan familias que reclamen, ¿no? Vostede que leva moitísimos anos realizando estas tarefas, non sei se leva conta do número de foxas, do número de corpos de represaliados que conseguiu identificar durante todo este tempo. No llevo cuenta porque yo formo parte de un equipo multidisciplinar en el que, bueno, a veces colaboras de una forma más total, otras veces de forma parcial, en fin. Yo llevo colaborando en esto desde el año 2001, cuando había apoyo por parte del Estado y cuando no lo había también, ¿no? Entonces, bueno, cuando no lo había, pues era una situación muy difícil, ¿no? Porque todos teníamos que poner de nuestro bolsillo el dinero para poder hacer una exhumación, hacer una investigación de este tipo, ¿no?
Y bueno, ahora que hay apoyo, pues claro, pues ahora es más fácil, ¿no? Y ahora hay mucha más gente que lo puede hacer, ¿no? Pero bueno, quedan... pues, sí, quedan moitas fosas por abrir, sí. Sí, quedan muchas fosas. No sabemos exactamente el número porque, curiosamente, aquí en Galicia, por ejemplo, cada vez que vamos a un lugar, a una fosa, y difundimos una información a través de los medios de comunicación, pues se acerca gente a contarnos historias, ¿no? Y es muy frecuente que estemos en una exhumación y nos aparezca un vecino contándonos que hay otra fosa a 200 metros de donde estamos excavando, por ejemplo, ¿no? Y esto nos ha pasado en Trasanquelos, nos ha pasado en muchas fosas. Y bueno, hay miedo, todavía se percibe cierto miedo. Yo más bien también creo que además de miedo, pues se sufrió mucho en aquellos años. No por supuesto por los muertos, pero no solo por los muertos, sobre todo por las familias, ¿no? Que tuvieron que vivir en silencio el dolor que supuso pues perder a su padre, a su madre, a su hermano, y además no poder hablar del tema, ¿no? Porque hablar podía suponer también riesgo para ellos, ¿no? De cárcel o de lesiones o de tortura o de muerte, ¿no? Entonces ese dolor la gente lo tiene tan interiorizado que ha conseguido a través de esta especie de no hablar del tema que no le duela, y si hablan les duele, ¿no? Yo recuerdo una mujer en la fosa de Trasanquelos que quise entrevistar, ¿no? Y su hijo me dijo, mira, ella no puede hablar, no es que no quiera hablar, no puede hablar. Ella si habla se va a desmoronar, ¿sabes? Rompe. Porque, claro, ella quedó huérfana con su madre, también con otros 5 hijos que tuvieron sin dinero, sin forma de sobrevivir en periodo de guerra, y bueno, sufrieron muchísimo, ¿no? Y hablar de todo esto, aunque le daba mucha alegría poder pensar en recuperar los restos de su padre, pero hablar de la historia de su padre, de cómo desapareció, era tremendamente doloroso. Ya no es solamente una cuestión de miedo, ¿no? Es una cuestión emocional moi intensa, ¿no? Sí, supoño que se tería atopado moitas historias, non sei se algunha lle quedou na retina como desta muller, porque as feridas aínda continúan abertas, non, doutor? Sí, bueno, Santiago Macías, una persona que fue vicepresidente de la Asociación para la Recuperación de la Memoria Histórica en Ponferrada, estos que iniciaron un poco el movimiento de la memoria histórica, ¿no? El movimiento social. Pues Santiago Macías dice en uno de sus libros que cada fosa que abre es una herida que se cierra, ¿no? Y yo creo sinceramente que esto es así. Esto es así, ¿no? Lejos un poco de los discursos baratos de algunas personas en los medios de comunicación, ¿no? Pues creo que hay muchísimos prejuicios con relación a lo que pasó, ¿no? Por ejemplo, nosotros hemos identificado a personas de ambos bandos, ¿no? Y hemos entregado los restos con la misma alegría y con la misma dignidad que cualquier persona se merece, ¿no? Porque recuerdo el caso por ejemplo, de una mujer, una hija que también vio cómo secuestraban a su padre unos guerrilleros antifranquistas y jamás nunca volvió a saber nada de él, ¿no? Y cuando lo encontramos y se lo entregamos, pues todavía hoy pienso que no se ha separado de la caja que le entregamos con los restos. La familia trataba de convencerle de que llevara la caja al cementerio, pero la mujer vivió durante tantos años con el dolor de no tener a su padre, ¿no? Que ahora yo creo que no se va a separar nunca de su padre, ¿no? De los restos de su padre. Pois Fernando Sarrulla, antropólogo forense, moitas grazas polo seu traballo, por contarnos todas estas historias e por pasarse pola ferida aberta no 36. Grazas e unha aperta. Vale, muchas gracias. Pero ademais a guerra deixou outro tipo de feridas, as da separación e as do exilio. Calcúlase que preto de 500.000 de españois puideron terse exiliado tralo golpe militar. Algúns regresaron nos anos 40, pero moitos, uns 200.000, tardarían décadas en regresar. É o caso de Constantino Miloro, un catalán que marchou a Francia con 17 anos, que fora mobilizado probablemente na Quinta do Biberón e que co tempo refaría a súa vida en Galicia.
A súa filla Dolores, que o perdeu cando apenas tiña 5 anos, leva moito tempo atando cabos para tentar reconstruir o periplo vivido polo seu pai nos campos de internamento franceses. Hai uns meses amosou en Vigo o resultado da súa investigación na exposición En nome do pai. Hoxe achéganos a súa historia na ferida aberta no 36. Marchou máis ou menos con 17 anos, o que non sei, porque non está moi ben documentado, me refiro aos que foron na Quinta do Biberón, que foron os que se movilizaron despois da batalla da pérdida da zona de Aragón. Comezou a batalla do Ebro, se reclutou entre os barrios así máis pobres de Barcelona, se reclutaron rapaces moi novos, incluso George Orwell fala de 14 anos, pero de entre 16 e 17 anos, máis ou menos. A súa nai saiu cos 3 fillos, embarazada de 6 meses, en un camión de simpatizantes da República. Eu entendo que saiu pola zona pola carretera que iba de Gerona a Pertús, entrou por esa zona, e o meu pai entrou un contingente do exército separado da familia, é dicir, ele estaba loitando na guerra, e entón ele entrou separado da súa nai, ainda que tiña 17 anos. El entrou en Francia no ano 39, en 5 de febreiro. Primeiro pasou polo campo de Prat-Molló, despois por Arles-sur-Tech, despois o mandaron a Molins d'Allès, que é un concello moi cerca de onde se formou o goberno de Vichy, é dicir, a un hospital psiquiátrico que tiña como unha especie de zona onde albergaba algúns republicanos, que se chamaba o Hospital de Santa Catarina. Despois de aí volveu outra vez ao sur, a Cahors, porque encontrou un traballo nunha granxa. Despois ele abandonou esa granxa porque o empregador non lle pagaba, entón el decidiu fuxir, deixar ese contrato, e os españoles nese momento non podían andar por Francia así soltos, que tiñan que ou aceptar un traballo ou adherirse a unha compañía de traballadores estranxeiros ou ter algún tipo de contrato con algunha industria para poder sair dos campos. Entón, el entendeuse como unha fuga, eso. Acabou no campo de Catús-Vilarí, e despois do campo de Catús-Vilarí pensamos nun rapaz moi novo que, tiña ese espírito, de non seguir moito as normas que impuñan. Entón, saiu para traballar, buscando outro traballo mellor do campo, e o castigaron mobilizando nun grupo de traballadores estranxeiros que tamén abandonou, e entón o meteron no campo disciplinario de Vernet. Hai un escritor catalán que ten un libro que se chama La diáspora republicana, que ten un relato sobre o que era o campo de Prat-Molló. Prat-Molló realmente era un campo que eles se chamaban de recolección, que era un campo de triaje. Era onde eles chegaban e despois os distribuían a diferentes lugares, porque non era ni sequera un campo, era un lugar cercado por unha alambrada, cerca do río Tech, sen ningunha cobertura, de teitos, o mellor se construiu despois, pero cando eles chegaron non, e facían unha temperatura de 9 grados bajo cero, co cal tiñan que estar agrupados, dándose calor entre mantas, poñéndose, este relato conta él, se puñan en círculo, e os de fora iban turnándose, para os de fora iban meténdose dentro, e despois cambiaban outra vez o turno, e procuraban non dormirse para non congelarse. O Fronte Popular cae, no 37 cae porque León Blum dimite despois de que se firma a intervención, e o goberno que entra é un goberno de centro-dereita. Ese goberno asina moitísimos decretos,
un pouco sinalando os refugiados, nese momento reciben non só os refugiados españoles, sino de todos os lugares de Europa que fuxen do nazismo e do fascismo. Entón, son sinalados, moitos están moi politizados, pertencen ao Partido Comunista, ao Partido Anarquista, ao Partido Socialista, e son, elementos perigosos para a nación. Eso é o que empeza a crearse como propaganda, entón é como unha especie de persecución contra os estranxeiros. Empecé a buscar pois nos memoriales ou nos memoriais de Argelès, no memorial de Gurs, busquei tamén despois nos arquivos departamentais de onde estaban os campos, ou de Pirineos Orientales, ou de Pirineos Atlánticos, busquei así, fui encontrando cousas, pero ao mellor non sobre o meu pai, máis ben sobre a miña avoa. Pero sobre o meu pai encontrei un tesouro que foi unha ficha, que o primeiro que me enviaron del, que foi do amical de Bernet de Ariès. Entón aí descubrín que estivo no campo de Bernet, e a partir de aí fui reconstruindo toda a historia hacia atrás, pero non pude chegar ata o principio, seguía sen saber por onde ele entrara, que pasara ata ese momento. Entón, pois entón me dirixín unha persoa que traballaba nos arquivos tamén, non sei se dese arquivo departamental ou de outro, creo que foi o de Ariès, que me dixo que me puxera en contacto se o meu pai, o último lugar onde residiu foi Maison Lafitte, que está cerca de París, que me comunicase con eles para que me enviasen o expediente. E tiñan un expediente completo de casi 120 follas, e aí é onde atopei moita información. Despois de Bernet de Ariès, ele é repatriado a España. Entón, despois da repatriación a España, ele é obligado a facer o servizo militar, está 6 meses nunha casa de reclutas, fai o servizo militar e despois, o ano seguinte, é enviado á División Azul. Entón, na División Azul, ele pasa un ano e regresa no 43 da División Azul, e continúa mobilizado no exército nun reximento de fortificación. Os reximentos de fortificación durante o franquismo eran os que facían todas as fortificacións, os búnkeres na zona do Pirineo, un pouco era para protexerse no caso de que entrasen os aliados ou tivesen algún tipo de enfrentamento bélico, o que facían era selar a fronteira. Entón traballaban nese tipo de traballo de fortificación os soldados de leva, ou senón tamén ás veces traballaban nesas fortificacións os batallóns de traballadores soldados, que eran os que estaban penados por ter un pasado republicano. Entón, el, ante esa situación, cando licencia no 46, decide fuxir outra vez a Francia. Entón, entra clandestinamente. Entón, un dos documentos que atopei nese expediente é a declaración policial, cando ele entra na fronteira, na que conta todo o periplo, dende que entrou en Francia ata que saiu, e despois cando está en España e cando volve, non? Entón, parece todo. E ti me preguntabas antes da miña nai, non? Da miña avoa, cando se reencontran, pois mira, el sae no 39 e se reencontra con súa nai no 47. Empeza a traballar en Francia, despois se casa con a muller, se divorcia e despois coñece a miña nai e está hasta o 68. E no 47 hasta o 68 que volve outra vez a España. Casou en Francia antes de coñecer a miña nai, estaba casado e divorciado, tiña unha familia anterior, tiña 3 fillos, e eses fillos, a través dunha irmá do meu pai, souberon que tiñan 2 irmás en España, hermanastras, neste caso, somos irmás por parte de pai, e no 2019 nos reencontramos. Entón, ese reencontro fixo que se activasen relacións familiares coas que perderamos o contacto, que foi as fillas dunha tía que pasou coa súa nai, con miña avoa, con 5 anos a fronteira, e que lle contou a eses fillos do meu pai que tiñan 2 irmás e nos buscaron. A raíz de toda esa búsqueda, ese reencontro no 2019,
eu empezo a atar cabos de cousas que a miña nai non me contou, como o pai non fuxiu a Francia dunha maneira, é dicir, que fuxiu na retirada, que é algo que eu nunca non sabía. A miña nai me contaba como o pai estaba en Francia, pero non sabía moi ben en que momento marchou para lá, ni cales foron as circunstancias. E as miñas primas se coñecían pola súa nai. Hai moitos libros que falan do exilio español, e hai moitas persoas que fuxiron no exilio español, pero claro, sempre os que temos en mente son xente que, bueno, pois ten algunha relevancia porque son personaxes políticos, artistas ou literatos, pero a xente común, ese tipo de persoas son os olvidados dos olvidados. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Pero ademais o golpe militar e os 40 anos de ditadura posterior deixaron unha pegada imborrable nas nosas letras. Durante anos a produción en galego estivo prohibida e os poucos traballos que se editaban correron a cargo dos exiliados. Sábeo ben o catedrático de literatura galega Xesús Alonso Montero, que leva décadas reconstruindo a memoria dos represaliados. Hai uns días recibiunos en Vigo. Os seus case 97 anos botou a vista atrás para compartir con nós os recordos de guerra daquel neno de 7 anos que viu partir a seu pai cara a illa de San Simón e os problemas aos que se enfrontou pola súa militancia comunista. Hoxe na ferida aberta no 36 recibimos a un auténtico arquitecto da memoria. Naceu en Vigo, hai case 97 anos, presidente do Foro pola Memoria Republicana, militante do Partido Comunista, membro de número da Academia Galega, un organismo que presidiu ademais durante 4 anos e un home dedicado en corpo e alma desde hai décadas á investigación e tamén á creación literaria. Profesor Xesús Alonso Montero, que tal? Moitas grazas por recibirme. Bueno, o agradecido son eu. Bueno, a ver como facemos, non? Para condensar tantísimo traballo, tanta experiencia, non? Son unha entrevista. A min gustaríame que comezáramos, se lle parece, polo principio, non? Polos primeiros recordos que ten da súa infancia. Vostede no 36, que tiña 7. Que lembranza ten daqueles acontecementos? E deses acontecementos previos, estou falando, por exemplo, do triunfo da Fronte Popular, da campaña da prol do Estatuto, do estourido da guerra. Ten algún recordo desa época? Coa axuda do meu irmán maior, que xa non está entre nós, xa dórome fora, como se di no galego da terra xa, sei que un dos primeiros recordos, e que ten que ver de alguna maneira tamén coa miña biografía política, é o día do triunfo do Frente Popular. Eu digo Frente Popular, que era como se chamaba, e por iso non digo Fronte Popular, porque o meu irmán Julio sempre me dixo, cando eu dicía, eu recordo no 36 que ali na taberna de meu pai, e a taberna de meu pai ian xente da estación, maleteros, mozos da estación, carpinteiros, ferreiros, etc. Era unha taberna máis ben proletaria. Entón recibiron o día ese a noticia do triunfo do Frente Popular, bueno, con auténtica ledicia. Houbo aturuxos, eu non sei se houbo aturuxos, pero sei que había un balbordo especial. E eu, neno de 7 anos, eu percibín que non era día de festa, que non era o día da festa do patrón, que era algo insólito. E bueno, pois eu recordo eso, como recordo a manifestación do 1º de maio de 1936, que a primeira e a única que se fai en Galicia despois do triunfo do Frente Popular, que fora o 16 de febreiro, mes e medio antes. Por que recordo con tanta viveza a manifestación dese día? Porque eu tiña noticias de que meu irmán, que era pioneiro roxo, ia ir na manifestación. Entón eu sei que madruguei para poñerme na acera, nun sitio así máis ou menos destacado, para ver ben a meu irmão, que levaría unha bandeira ou levaría un estandarte, e para ver a manifestación en que había música, gaiteiros, tambores. Bueno, era a cousa dun neno que vio unha manifestación na que iba o seu irmán. E eu recordo hoxe
sin necesidade da axuda que logo me brindou o meu irmán maior, anos despois, que as paredes das casas, empezando pola taberna dos meus pais, estaban inzadas cunha pintada que era UHP, UHP. E ese era o berro que meu irmán e outra xente nova ou non nova da manifestación ia proferindo no transcurso da manifestación. O HP estamos no 36, é un eslogan que se inventou na Revolución de Asturias no ano 34, Uníos hermanos proletarios. Antes que falamos privadamente ti e máis eu, disa Díaz Pardo, agora vai sair Díaz Pardo, porque un día faleille desto e dixome eu iba nesa manifestación. Anda. Bueno, pois eso recordo, e desde logo recordo o estoupido da Guerra Civil, porque, bueno, isto levaríanos moito tempo. Meu pai, que era un home, ia decir franquista, vamos a ver, meu pai era un home da aldea do Ribeiro, era un home casi analfabeto, era un home traballador do campo, etc., con moitas virtudes nese sentido, pero era un home de pensamento tradicional, pero estuvo... Bueno, pois eso recordo, e desde logo recordo o estoupido da Guerra Civil, porque, bueno, isto levaríanos moito tempo. Meu pai, que era un home, ia decir franquista, vamos a ver, meu pai era un home da aldea do Ribeiro, era un home casi analfabeto, era un home traballador do campo, etc., con moitas virtudes nese sentido, pero era un home de pensamento tradicional, pero estuvo preso. Sendo franquista, prendérono, porque resulta que un destacado militante do Partido Socialista de Vigo, pois que vivía en Lavadores, que o que chaman aquí a Rusia chiquita, pois como había tiros, ali houve algo de resistencia, tanto que hasta o día 19, 20, 21 aquelo non estivo nas mans franquistas. Dixo, eu podía quedar, porque na taberna de meus pais tamén daban camas, entón podía quedar aquí unha noite ou dúas e tal e cual. E isto eu seino moi ben polo que me contou o meu irmán maior. Eu non vin esta escena, e se vira esta escena non a comprendería tampouco. Bueno, e meu irmán maior contoume de que meus pais dicen, bueno, claro, nós podemos meternos nun lío. Que sucedía? Que na taberna de meu pai, onde eu nacín, que se chamaba El Recreo, na rúa Urzaiz, a noitiña ou a tardiña, a cúpula do Partido Socialista en Vigo, empezando polo alcalde don Emilio Martínez Garrido, a cúpula que foi fusilada en Pereiró o 20 de agosto, todos eles, a cúpula tomaba o vaso ali, tomaba unhas tapas, e entón un dos que tomaba coa cúpula, que era o secretario da Casa del Pueblo, decíase del Pueblo, non do pobo, era un tal Brunet. E o Bruneo que lles pida a meus pais que o deixen quedar ali, e alguén delatou esa cousa. E un bo día apareceu a policía, a falanxe e tal, e collen a meu pai. E meu pai fai unha declaración. Meu pai contou toda a verdade, porque os interrogadores dicían, pero usted tenía afinidades ideológicas con esos señores que iban a su casa. Mire, ideolóxicas non sei ben o que é, eu sei que eran os señores educados, uns señores que me daba a impresión de que era xente así moi importante, que eran correctos, que deixaban unha propina e que me facían gasto. Eu vivo desto. Logo meu pai tivo moitos apoios de xente de dereitas, tanto que, bueno, estuvo primeiro na prisión de aquí, logo levaron a San Simón, está de agosto a mediados de maio. Recordo o día que cunha especie de cesta no que traería a súa pouca roupa interior e algunha cousa, algún enser, vexo chegar a meu pai que regresa de San Simón. Isto é xa o ano 37, maio do 37. Vou contar aquí unha cousa que parece espantosa, pero a ver se a conto ben. Sucede que entonces nos primeiros días
miña nai mandounos para Castrelos e ali vivía unha que fora criada da taberna de meus pais. Estuvemos na casa e falan coa miña avoa de Ventosela, Alano Ribeiro, de que haberá que, en fin, botarlle unha man a estes nenos pequenos porque o Benito, meu pai, está preso e miña nai ten moito que facer porque hai que atender a taberna, etcétera, etcétera. E recordo que este meu tío Antonio foinos buscar a aldea de Castrelos e trouxonos a Vigo para logo levarnos á aldea. Bueno, a familia moveuse para botar unha man naquela situación que era moi problemática, inesperable. E a partir dese momento foi cando decidiron que os rapaces debían medrar, debían criarse en Ventosela, non? Non, pero eso é unha visión señoriteira da cuestión. Como foi entón? No, meu pai puxeron a taberna para con moito sacrificio facer uns aforriños e comprar unhas viñas máis e chegar a ter un capital grandeiro. O 1 de xaneiro do 38, meu pai, primeiro, xa ten os aforros necesarios para adquirir ese monte e tal e cual. E segundo, está farto da cidade onde viviu unha experiencia para el extraña e moi dolorosa, non a esperaba. El era un home de pensamento tradicional, bueno, aquelo veu. Entonces, vámonos todos para a aldea. Eu chego á aldea con 8 anos, un mes e 8 días ou algo así. E, bueno, chego o 1 de xaneiro e o día 7 de xaneiro eu vou á escola pública. Terminaron xa as vacacións á escola pública de Ventosela e vou cos rapaces de Ventosela e xogo a pelota cos rapaces de Ventosela. Os domingos que os rapaces non traballan vamos buscar niños, vamos buscar piñas, etcétera, etcétera, e eu estou entrando nun mundo moi distinto. Eu son moito máis culto ca eles en determinadas materias. Sei o que é un teléfono e unha porta xiratoria nun hotel. Eles non saben o que é eso. Pero eu ali son un inculto, porque eu non distingo o canto do merlo do canto do xílgaro. Por lo tanto, a hora de encontrar niños era moito máis torpe ca eles. Cando hai que agatuñar por unha mazaira para irlle roubar as mazás ou os figos ao cura, eles agatuñan mellor que a min, porque eu en Vigo nunca agatuñara por un piñeiro ou por un sobreiro ou por un carballo. Entonces, eu son un analfabeto, case un analfabeto. Pero hai o problema do idioma, hai o problema da comunicación. Eu non falo galego, eu falo castelán, porque meus pais educábanme para señoritos. Claro, como facían todos. Polo tanto, eu daquela non sabía que a lingua na que me falaban os meus pais era a lingua A, e a lingua que eles falaban entre sí era a lingua B. Eso soubeno despois. Entonces, dos amigos da escola había un, algo maior que a min, un ano ou dous, pero íamos á escola xuntos, Modesto Fernández, chamábase, xa morreu, que un día increpoume ou porque eu falaba en castelán ou porque falaba nun galego moi castelanizado. Entonces el díxome: Suso, ti andas en zocos como a nós, ti andas co pantalón remendado como a nós, ti traballas nos eiros levando feixes de estrume ao lombo como a nós, tes que falar como a nós. E eu creo que, como tiña un bo coñecemento pasivo e como de pequeno non era moi parvo, pois en 2-3 semanas fixen un curso acelerado de galego e cheguei a falar o galego, o idioma das clases baixas, coa mesma fluidez e coa mesma naturalidade que a eles. E así foi medrando o Suso, chegaron os anos do instituto e despois os anos da universidade. E neses anos, que recordos ten? Eu empecé o bacharelato aos 14 anos e medio, cando daquela o normal era empezar aos 10. De 10 a 17. Por que eu empezo o bacharelato tan tarde? Meu pai quería que estivésemos vencellados ao sacho. E eu, ainda yo dicía outro día, non sei quen, eu detesto o campo. Porque o campo gustalles aos señoritos que viven na cidade.
pero eu estaba farto de andar con feixes de estrumo ao lombo, estaba farto de andar con saco de carapucho, estaba farto de dormir nunha cama que as mantas estaban húmedas, estaba farto de andar mollado, estaba farto, tanto que con 14 anos dixenlles a meus pais: eu de mozo non vou ser labrego, non vou ser labrador. E cando xa estábamos nesta, ven un médico. Por primeira vez, os alumnos dunha escola vamos a un recoñecemento médico a ver se estamos mal do pulmón, do corazón. Entón, todos van pasando, e cando chegan a min, un médico dice: pero que te parece este chico? Míralo bien, póñemo fonendo. E entonces eu oín algo en on, pero eu interpretei que tiña algo do pulmón. Correuse pola aldea e os rapaces xa non querían estar ao meu lado, xa non querían xogar comigo porque eu tiña unha enfermedade contagiosa. Miña nai, que era máis científica que meu pai, vai falar co mestre e pregúntalle: pero o Suso que ten? Bueno, ali o que dixeron é que ten algo do corazón. Entón, como eu estaba mal do corazón, eu levantaba ás 11, eu vivía como un señorito, e un día que me levanto ás 11, porque eu non podo traballar no campo, hai un diálogo, escoito un diálogo na cociña entre meu pai e miña nai. Entonces, meu pai chamase Benito, miña nai Angelina, e dille a miña nai, porque miña nai era a cabeza reitora para estas cousas: bueno, Benito, que facemos co Suso? E meu pai contesta, literal: o Suso, que non vale para nada, que estudie. E estudiei. E estudiou? E de que maneira? Entonces, había en Ribadavia un colexio que se chamaba pomposamente Academos, en que había un profesor que explicaba todas as letras, latín, grego, francés, xeografía, historia, literatura, gramática, e outro que explicaba todas as ciencias. Pero esa academia, Academos, empezou a ir mal, e daquela o meu irmán, que acaba de vir do servicio militar, puxo unha taberna en Vigo, e entonces eu veño con meu irmán o maior e fago os 2 últimos anos do bacharelato, o 6º e o 7º, aquí en Vigo e tal. E ao terminar, no ano 48, termino en xuño, e en setembro vou estudiar na Universidade Central a Madrid, porque eu quería facer primeiro filosofía e letras, eu era un home de letras, pero ademais eu quería máis, porque na Facultade de Filosofía e Letras, por exemplo, na Universidade de Madrid, na de Salamanca, na de Barcelona, había 7 especialidades. Unha delas a de Filoloxía Románica. Esa era a que respondía máis ás miñas inquedanzas literarias por un lado e lingüísticas por outro, porque todas estas experiencias, os rapaces que se metían conmigo porque non falaba o galego, etc., etc., todo eso foise pousando na cerna do meu espírito e de alguma maneira tiña que sair. Por lo tanto, eu escollo unha carreira que, na miña opinión, vai dar resposta, polo menos parcial, a todas estas inquedanzas que eu tiña. E vou a Madrid. E en Madrid teño a sorte, pero xa nos primeiros 15 días do curso, outubro do ano 48, de que un colega que se chamaba José Fernando Cerrada Algarra é sobriño do famoso Ben Chosei. Entonces dixome un día: Suso, yo tengo un tío que, hombre, que deberías conocer, te lo voy a presentar, un tío mío que es orensano como tú, que tiene muchos libros y que tiene muchos libros en lengua gallega. E eu a todo eu mentalmente iba dicindo que sí a todo, e fíxate ti, Nuria, dixen eu, ten libros en lingua galega. Eu nunca vira libros en galego. Entonces chegamos ali, Martín de los Heros 72, primeiro esquerda. Bueno, porque logo fui moitas veces. Sí. Peta, e de pronto dirixes a min e dice: así que vostede é do Ribeiro, non? E eu dixen: trágame terra, Nuria, cal é o problema meu? Eu non sabía que había no mundo algunha persoa que fora da clase alta e ilustrada, un inspector de primeiro ensino, que falara en galego. Non que falara en galego en Madrid, que falara en galego en Ourense ou en Lugo, en Ribadavia. Eso para min non existía. Esa xente falaba toda en castelán. Entonces eu ese día, e nos días seguintes, descubrín que existía a literatura en galego e que existían escritores, algúns
como Otero Pedrallo, que vivían a 8 kilómetros da miña aldea. E eu non sabía das... E non digamos Castelao, que iba a morrer no ano 50, e que eu non sabía que existía, que vivía en Buenos Aires, que fora ministro da República en París 2 ou 3 anos antes, etcétera, etcétera, etcétera. Por lo tanto, tanto que eu, como antifranquista, o primeiro que son é galeguista. Foi unha persoa activa políticamente durante os seus anos de universitario? Bueno, é que daquela, é que claro, ti eres moi nova, é que no ano 48, 49, quen é activo? No 56, cando eu estou facendo as miñas primeiras oposicións á cátedra, é cando hai a primeira gran manifestación estudiantil. Eu, no ano 56, o 12 de outubro do ano 56, gaño a miña primeira cátedra. E escollo Santiago, voume para Santiago e ali conecto de novo con Piñeiro. E Ramón Piñeiro foi o gran estimulador da conciencia galeguista, da xente nova, da xente da miña época, a xente un poquinho máis nova que a min, como Beiras, como Mourullo, como Franco Grande, como Méndez Ferrín, etcétera, etcétera, que estaban na Universidade de Santiago e que pasaban pola súa famosa mesa camilla. Bueno, pero eran galeguistas, e nese galeguismo estaba eu. Pero eu no ano 56-57, de alguma maneira distanciome, pero por razóns persoais, máis que ideolóxicas, de Piñeiro, empezo a percibir signos que non percibía antes, e sobre todo atópome cun libro clandestino que foi decisivo na miña formación, un libro de prosas de Machado, donde hai 2 textos que eu non coñecía, un que é Discurso a las Juventudes Socialistas Unificadas, un de maio de 1937, un discurso que profire Machado ás Juventudes Socialistas Unificadas en Valencia. E bueno, entonces eu empezo a escribir en La Noche, porque o director de La Noche, Borobó, era moi amigo meu, había unhas páxinas de artes e letras, e na medida en que algunhas cousas se podían escribir, porque é unha ditadura de Franco, pero unha ditadura sempre ten fendas, sempre ten regandixas. Entonces, bueno, hai un pouquiño de cautela, e entonces eu paso por ser, entre os 60 e os 62, a única persoa que abertamente defende o que daquela se chamaba a literatura comprometida. Un día saí eu da clase no ano 62, vexo un home alto, tal, Jesús Alonso Monteiro, eu creo que era un pai dun alumno, un tío que a veces veñen a preguntar polos rapaces ou así, e traía un artigo meu. Bueno, entonces eu conecto co Partido Comunista, gracias a Borobó, por este. Bueno, seguimos falando, e un día, falando cos 3, no café do centro, ali na Praza Maior de Lugo, quedamos sin facer ningún xuramento, nin firmar ningún documento, na idea de que eu entraba a colaborar co partido. Eu eso sitúo a 1 de maio, e eu supoño que por presumir digo que o 1 de maio do ano 62. E foi nesa época na que se produciu esa viaxe a Moscova. Sí, un pouquiño despois, 2 meses despois, porque a viaxe a fins de xullo de 1962. Un bo día véñenme coa noticia de que vai haber un congreso da paz, e os congresos pola paz organizábaos, bueno, a xente de esquerdas e debaixo os partidos comunistas. Entonces, quen representaba daquela a intelectualidade galega, por decirlo así? Pois, na opinión deles, eu. Eu chego a Moscú na creenza, por parte do Dolores Ibarruri, a quen coñezo ali e con quen comín 8, 10, 12 veces, e con Enrique Lister, que eu era profesor de historia. Dixe, non, son profesor de literatura. E como puido facer para intentar esquivar as autoridades nun momento tan complicado? Bueno, primeiro chego a París cun pasaporte que di na súa primeira páxina, pasaporte del Estado español, válido para todos los países del mundo, excepto Rusia y países satélites. 2 puntos. Albania, Bulgaria, Checoslovaquia, etc. Bueno, ese pasaporte permitiume entrar en Francia, pero de pronto Ramón
que era a miña conexión co partido, eu non coñezo ali a ninguén máis, dime, tendes que esperar, porque había outros que eu vou coñecer en Moscova. Por exemplo, José Agustín Goytisolo, o poeta. Eu quedo 2 ou 3 días en París, co cual ando por as librerías, vexo algunha xente emigrante que eu coñezo por ali, hasta que me din que está o pasaporte, pero antes pedironme o nome que eu quería para ese pasaporte e puxen Alonso Quijano. Así que algún día aparecerá ese pasaporte e Alonso Quijano, aparte de o Alonso Quijano Cervantino, o outro son eu. Conserva ese pasaporte? Non, eso tamén ten, que esas cousas son moi difíciles, porque cando eu regreso da Unión Soviética, vou á casa de Ramón, veo que traio e dice, todo isto deixo aquí. Eu non podo pasar a fronteira, non podo pasar aduanas en Barajas. Eu teño a sospeita de que a policía sabe algo desto. Si me ve pasar en Barajas, en aduanas, con libros soviéticos, con cousas así, evidentemente estaulles dando a razón, que a sospeita deles é válida. E conseguiu sair indemne desa viaxe? Sí, saín, porque agora anda por aí un libro en que se publica o informe que fixo a Policía Española de min en febreiro do 68, xa pasada. Pois saben de moitas actividades miñas, pero esa non a menciona, o que quere dicir que non a saben. Eu ingresei no Partido Comunista para acabar con Franco, pero, de alguna maneira, para que algún día se instaure un réximen político, social e cultural en que se produza un home que non estea condicionado pola codicia, polo diñeiro, pola desigualdade, polas injusticias. Un home que viva, que se eduque nunha sociedade que forzosamente ten que crear un home novo. Entón, eu cando teño a oportunidade de ir á Unión Soviética porque o Partido Comunista decide que vaya eu en representación da intelectualidade galega, quería pensar que, en todo caso, xa se estaba producindo o home novo. Non encontrei eso. E máis, recordo que unha vez, diante do Kremlin, paseando con Salvat, con Marcos Ana e con José Agustín Goytisolo, se non chorei, esvagoei, porque eu o home novo non o encontrei. Vostede tivo algún que outro problema coas autoridades franquistas pola súa militancia comunista? Conteme, en que medida? Eu teño no meu arquivo que está en Ourense, que se chama Alxán, Arquivo Literario Xosé Alonso Montero, na Biblioteca da Diputación de Ourense, hai unha carpeta chea de telegramas de gobernadores civis prohibíndome conferencias. Eu fun en Lugo 3 veces, pasei pola comisaría. No primeiro interrogatorio estuve en 12 horas, de 12 a 12, 12 da mediodía a 12 da noite, mentindo. E logo a min o que me abrazaban é a multas. A min meteronme bastantes multas. Bueno, e logo no ano 75, antes da morte de Franco, eu fun desterrado a Montilla, provincia de Córdoba. Un desterro como de Castelao, porque cando se fala do desterro de Castelao, é un desterro administrativo. E Alexandre Bóveda tamén a Cádiz, por necesidades del servicio, e a min din que teño que escoller un instituto que este a 1000 kilómetros de Galicia. Como di o expediente que se me fixo, que hai que alejarlo de Galicia, onde dejaría de tener el proselitismo que habitualmente tiene. Di unha das cláusulas inculpatorias miña. Pero bueno, todo isto me pasou en Lugo, pero ainda así eu volvería a Lugo. Vostede sempre di que os momentos máis felices pasounos en Lugo e ali coñeceu a personas que chegaron a marcarte, como por exemplo Ángel Xoán, non? Ese poeta e debuxante lugués que acabou condenado a morte e despois preso en Canarias durante varios anos e que tivo que empezar a súa vida de cero despois en Lugo, non? Bueno, eu xa lle contestei a unha tal Nuria hai bastantes anos para un estupendo libro que escribiu e que foi premiado, pero bueno, xa que teño que contar algo del, desde o principio percibín que era, eu creo que isto xa xo contei daquela, un home bastante amargado. Creo que xo dixen, sí, porque bastaba velo, levaba o escrito no rostro e tiña moitas razóns para estar amargado.
porque o que lle pasara, el realmente chegou a creer que o ian fusilar, porque de feito o delito del, delito entre aspas, fora o suficientemente grave, o asunto do telegrama, para que, bueno, para que o executara. Bueno, ao final está 5 anos na prisión e vense para Galicia, porque nas Canarias non lle vai moi ben, el casou cunha muller canaria, e en Galicia vai vivir con sumas dificultades e ten varios fillos. O caso de Ángel Xoán é similar ao de outros poetas, debuxantes, xornalistas que durante a Guerra Civil foron masacrados directamente polos fascistas. Por que foron obxeto dos golpistas estas persoas con estes perfis nese momento? Por que foron antes de nada por eles? Eso estaba cantado. O enemigo non é meu pai, pero un mestre, un profesor, un escritor, estes están ao servicio dunha actividade do ser humano que con palabras ou sin palabras pode emitir mensaxes evidentemente cheos de hostilidade ao fascismo. Por lo tanto, enténdese moi ben que a represión fose máis dura precisamente nestes gremios, nestes grupos. E neste contexto de represión, cal foi o papel dos exiliados a hora de intentar recuperar e conseguir trasladar ao mundo que era o que estaba pasando? Bueno, os exiliados é curioso porque teño falado moitas veces con Díaz, como nos une Díaz Pardo moito, con Díaz Pardo que fixo polos exiliados cousas extraordinarias. Todos os exiliados pasaron pola súa casa, os fillos dos exiliados, etcétera, etcétera. Creía que os exiliados o pasaron moi mal, pero pasamos o peor os do exilio interior, porque os exiliados podían falar. Luís Seoane podía falar. Eu creo que a traxedia é a do exilio interior. Todo o que fixeron, en xeral, os exiliados do exilio exterior fixeron o servicio do exilio interior. Por exemplo, a literatura galega en idioma galego. A literatura en idioma galego realmente salvouse en Buenos Aires, porque do ano 36 ao ano 49 prácticamente non se publican libros en galego, salvo de Aquilino do ano 47 e pouco máis. Pero nese período de 12, 13, 14 anos, só o que publicou, deixemos xa a Castelao, que é outra cousa, Luís Seoane, directa ou indirectamente, está salvando o discurso literario e intelectual en lingua galega. Eso pódese facer no exilio exterior. E, polo tanto, teñen esa grandeza e teñen esa satisfacción. Profesor, vostede algunha vez pensou en marchar? Sí, pero en momentos de todo, pensei en marchar a Cuba, hasta que alguén me dixo, a revolución cubana ten ali xente que está facendo a revolución. A revolución hai que facela aquí. Aquí hai que facer os preliminares da revolución, acabar con Franco, logo xa da revolución falemos. Pero sí, en algún momento, claro, e tiñan razón, non deixa de ser unha evasión. Bueno, a marxe da política, vostede que ten unha dilatadísima experiencia como sociolingüista, como investigador, que ten dúcias de prólogos ata 5.000 discursos, que lle queda por facer a Xesús Alonso Montero? Pois algo dicíache privadamente antes desta conversa cara ao público. Fundamentalmente debería terminar de organizar o material literario que deixou Vitoria Álvarez Ruido Ojeda, a miña muller, que faleceu en setembro do ano 18. Repito, ainda que hai persoas que destas cousas saben máis que a min, que ten as claves para entender eses manuscritos, esas notas, eses apuntamentos que están en dúcias de carpetas, en máis de medio centenar de libretas son eu. Entonces, eso é a tarefa fundamental e prioritaria que teño neste momento. Pero, bueno, ao mesmo tempo, pois, hai que facer un prólogo, dar unha conferencia, bueno, facer un libro que é oportuno nun determinado momento,
bueno, pero eu non sei se xa poderei ir conxugando, non sei se me quedan máis de 30 ou 40 anos de vida, por lo tanto teño que andar con moito cuidado. Vostede que ten realizado a biografía de tantas persoas tan importantes, non? A vostede como lle gustaría que o recordaran? Quen son eu para decilo? Eu creo que o terán que decir os demais. Vamos a ver. Eu creo que desde que teño uso de razón democrática, como decía Vázquez Montalbán, tratei de poñer a miña vida e a miña obra literaria, erudita, crítica, poética, etc., bueno, ao servicio dunha causa que me parece a causa máis nobre que deu a humanidade. Eu creo que a música máis nobre que soou na historia da humanidade é o marxismo. Se eu contribuín mínimamente, é case unha agulla nun palleiro, é unha area no deserto, a que esta causa vaya adiante, pois, se me recordan por iso, é o único que de verdade me agradaría. Pero moita xente agora fala como perdoando a vida, pero usted ainda está con eso do comunismo. Mire usted, a nosa causa é unha causa que vai de derrota en derrota, pero hasta a vitoria final. Nós somos soldados derrotados dunha causa, dun exército invencible, e se non é así, mal dirá o mundo. O mundo ou será socialista ou o capitalismo destruirá o planeta Terra. Pois Xesús Alonso Montero, moitas grazas, foi un auténtico placer. O agradecido son eu. Co gallo do ano Castelao, queremos hoxe coarnos na versión teatral de Cousas que fan os Quinquilláns, unha compañía que naceu hai xa 36 anos, reivindicando ese teatro de rúa divertido, pero tamén moi comprometido, da man de Lucho Penabade, e a que se uniu hai xa 16 anos a actriz e directora de escena Tero Rodríguez. Que tal, Tero? Moi boas e un gusto terte aquí connosco. Moi boas, moitas grazas por convidarnos a participar e por dar visibilidade a todo ese traballo que faz e incluir o noso Cousas. Claro que sí. Que atopa o espectador que senta nunha butaca para ver a versión de Cousas que levades facendo os Quinquilláns desde o ano 2016? Pois o que atopa é unha versión teatral dunha obra que escribiu Castelao con máis de 40 relatos, que foi un grande desafío por encarga da editorial Galaxia, idea de Xulio Amigo, que quero mencionar porque era o director comercial de Galaxia na altura, que lamentablemente pois faleceu. Bueno, pois el propúxonos, porque xa tiveramos algunha outra montaxe anterior que nos distribuíra a Galaxia, e foi el quen tivo a idea de que nos enfrentásemos a adaptar ao teatro un libro de relatos curtos con relatos tan diversos como Cousas e ademais de Castelao. Bueno, dixemos que sí por valentía, pero realmente se o reflexionas, pois é algo que impón moito respeto. Debe ser un reto, un desafío, pero tamén un enorme prazer dar vida a unha obra que case 100 anos despois segue estando tan viva, non? Unha obra tan actual, non? Sí, totalmente, sí. Nós, despois de aceptar o reto, estivemos, claro, dando 1000 voltas ao texto, pensando como isto vai chegar á escena, e ao final, pois, démonos conta de que era como unha... que todos os relatos, non sei se é porque eu vivo en Rianxo, entón, claro, moitas das cousas que aparecían eu coñecía os referentes reais, non? Pero ao final é que eu vía que era como... Eu acabei vendo unha novela que está contada fragmentada, pero que son todos realmente unha aldea, non? Unha vila, como podría ser Rianxo, unha vila mariñeira, na que van pasando todas esas cousas. Entón, o que fixemos foi coller un dos personaxes, o que aparece nun relato, que é un burro, é o burro o que vai presentando esa aldea ao público e vai presentando relatos. Entón, dos 40 e pico que ten o texto de Castelao, na nosa versión, creo que é unha
bueno, das cousas que estamos máis orgullosos da versión é que aparecen 20 e pico dos relatos de alguna maneira, non? O máis mencionados ou menos. Hai a historia do Rifante, a historia da luz eléctrica, a historia do pai de Migueliño ou o escuro caletre de Martiño teñen máis peso, pero dentro desas pois van aparecendo outros relatos que mesturamos, ¿no? Entón, así, desa maneira, vanse como se foran fíos dun mesmo tecido, unha trama, pois vanse xuntando, entrelazando os contos todos, non? Eu supoño que haberá unha conexión moi especial co público, tendo en conta que estamos falando dun autor que trata temas moi reais, ademais cuns lentes nos que mira a sociedade dunha maneira que segue sendo aínda moi vixente. Logo está esa cercanía, non? Esa retranca e ese relato que fai tan de verdade, non? Eso tamén se ten que notar a hora de representar, ou non? Sí, desde logo. É que os temas que trata cousas, temas como a ecoloxía, como a xustiza social, como a emigración, como a solidaridade, como a amizade, son temas de todos os tempos, non? Entón, pois, conecta cousas, conectou na súa época, na época de publicación co público, e cousas conecta co público de hoxe. Eu tamén teño feito aquí en Rianxo roteiros castelao, onde a través dos contos vou guiando a xente por espazos da vila de Rianxo que conectan con Castelao, non? Temo ocorrido, bueno, unha das anécdotas que recordo con máis emoción é que cando eu iba pola rúa, que normalmente era para público de fora, público escolar ou así, pois sempre se xuntaban os roteiros xente de aquí da vila, non? E había unha veciña, unha señora maior, que se xuntaba de maneira recorrente, non? En varias ocasións. E unha vez achegouseme e díxome que lle encantaba escoitar os contos que eu contaba, pero que estaba descubrindo que eran de Castelao, porque ela, eses contos, escoitárallos a seu pai durante a súa infancia unha chea de veces, nunca soubera que eran de Castelao, pensaba que eran contos tradicionais. Xa formaban parte da cultura popular da vila, claro. Claro. Por eso digo que son contos que eu estaba contando a crianzas de hoxe, na liña do que estabas comentando, non? Sí. Pero que son contos que a crianzas de hai 60 anos tamén lles emocionaron, non? Seguides atopando matices 9 anos despois desa primeira representación de cousas, matices novos? Sempre. É que Castelao, Rosalía, os grandes autores teñen tantas capas que de repente un día... Ademais, cando traballas en teatro, memoriza... Bueno, xa faz unha adaptación do texto original ao teatro, non? Que nos, na medida do posible, quixemos manter, normalmente facemos así, mantemos o vocabulario original, non, porque cando ti tes que acercar ao mellor un texto de hai pois un século ao público de hoxe, sobre todo, pois por exemplo, cando pensas nunha adaptación que en principio foi pensada para distribuir para que foran velo estudantes de institutos, pensas que a mocidade non vai saber o que é tal palabra, non? Que facemos? Buscamos un sinónimo que sí que recoñezan ou non? Normalmente os quinquilláns preferimos utilizar a palabra original para que tamén sexa a posta en escena sexa tamén unha maneira de que o público poida ampliar vocabulario, que poidamos rescatar palabras que mellor están en desuso ou así, non? Non sei se segue tendo tirón Castelao e sobre todo entre o público novo. Que é o que percibides? Ben, agora esta distribución así específica para escolares fíxose ata a pandemia, e agora está en público xeral, entón non estamos tendo representacións específicas onde vai público adolescente. Lamentablemente, cando hai representacións en xeral para público aberto, o público que menos hai é o adolescente. E por que? Pois non o sei, pero pasa no teatro en xeral, non é que pase nesta montaxe nin nas montaxes dos quinquillás. No teatro en xeral, nos espectáculos, pois as crianzas van moitas veces porque son levadas polas familias, pero van con gusto e
as crianzas gozan do teatro, e cando pasa a adolescencia se fan un pouco maiores, volven ao teatro, pero na adolescencia non van. Moitas veces as compañías botámonos a culpa de que non hai montaxes específicas para adolescentes. Outras veces preguntámonos se é preciso que haxa montaxes específicas para adolescentes. Pero o certo é que non van moito. Entón, agora mesmo non estamos tendo moito feedback de como perciben os adolescentes esta montaxe. Cando se fixo da man da editorial Galaxia, que, bueno, eles reunían, nos facíamos a función nun auditorio, eles reunían nese auditorio escolares da contorna, da comarca e así, no? Pois, bueno, aí funcionou moi ben, de feito fixeronse cerca de 200 de representacións, miles e miles de escolares viron esa montaxe e ademais ese libro entrou nesas casas porque a distribución levaba consigo que os nenos levaran un exemplar de cousas, no? Que a min tamén me emocionou moito ver como de repente tantos libros entraban en tantas casas, que é un libro de cabeceira, moi de cabeceira e moi doado de ler. Tendo en conta que estamos dentro do ano castelao, sei que fixestes recentemente representacións en Vilalba, tamén en Brión, coincidindo con esa homenaxe ao inesquecible Xosé Vizoso, pero que paradas tedes previstas facer ao longo deste ano, Tero? Pois agora temos pensado facer na provincia de Lugo varias, porque vamos viaxar a carón da exposición sobre o centenario da publicación, sobre os 80 anos da publicación de Sempre en Galiza. Entón, bueno, pues a exposición vai ir viaxando pola provincia de Lugo e nos vamos facer representacións a carón. Próximamente tamén temos pensado fora da provincia de Lugo, pois temos pensado en Catoira, cando tamén se cumpre aniversario de un discurso que dou Castelao en Catoira. Bueno, pois haberá que estar atentos a esas representacións. Tero Rodríguez, pois moitísimas gracias polo voso traballo e grazas tamén por querer compartilo aquí na Ferida Aberta no 36. Grazas e unha aperta. Moitas grazas a vos. Moitas grazas. Pois ata aquí chegamos. Grazas a todos e todas por acompañarnos e sobre todo a Xosé Manuel, Xesús, Fernando, Loli e Tero por axudarnos a compoñer este capítulo que publicamos coincidindo co 89 aniversario do golpe do 36. Grazas tamén a Xosé Luís do Pico Orjais, responsable da montaxe sonora de Cousas, por permitirnos reproducir neste espazo os dous temas cos que ambientamos a entrevista, o Vals de Rianxo e o Alalá do Mozo, unha peza interpretada na estrea en Bos Aires dos Vellos non deben de enamorarse e que el recuperou para a representación dos Quinquillans. Mais nada, moi pronto regresaremos con máis historias. Xa sabes que podes atoparnos en Spotify, iBooks ou YouTube. Ata cando queiras. A Ferida Aberta no 36, un podcast de Nuria López.